Que se presenta para solicitar ao Goberno de España, do PP, a reducción do tipo de IVA que se aplica ás peluquerías. Este sector supón en Moaña unha importante fonte de emprego para os moañeses. Os empresarios e empresarias deste sector coinciden ata 2011 foron levando o peso da crise como puideron, pero o aumento do IVA foi traumático e dende setembro de 2012, data na que o Goberno subiu o IVA dende o 8% ata o 21%, foron varias as peluquerías que pecharon ou despediron persoal para poder aguantar abertas. Os problemas económicos cos que se atopan estes empresarios e empresarias de Moaña, que afectan sobre todo a mulleres e autónomos, provocan que se vayan a economía sumergida e os negocios ilegales de ámbito doméstico, causando unha importante reducción de emprego. Polo tanto, a pretendida recaudación do IVA queda en entredito, posto que por un lado cerran establecementos e por outro medra a economía sumerxida e o fraude. Según a Asociación Nacional de Empresas de Imaxe Persoal, en España, en todo o territorio español, no ano 2013, como consecuencia da subida do IVA, pecharon máis de 8.000 empresas coa perda de 20.000 postos de traballo. E existe a posibilidade que en 2014 pechen uns 5.600 máis, coa consiguiente perda de outros 15.000 se non se toman medidas. En Moaña, varios establecementos foron pechando coa crise e, sobre todo, co aumento do IVA dende 2012. E na actualidade están abertas legalmente unhas 36 peluquerías e centros de belleza, que supoñen máis de 80 postos de traballo. Pero tamén hai que ter en conta que nestes momentos hai polo menos outros tantos lugares ilegais nos que se realizan traballos de peluquería estética que fan medrar a economía sumerxida e probablemente que non estaría nesta situación se os impostos non foran tan desorbitados. Non entendemos que, por exemplo, as galerías de arte que teñan un IVA reducido dun 10%, que os artesáns das fallas de Valencia, entre outros, tamén teñan o mesmo 10%, e que o sector das peluquerías e salas de estética e imaxe non poidan estar neste mesmo caso. Agora que tanto se enche a boca o señor Rajoy de que o seu goberno xa domou a fera da crise, xa terá marxe suficiente para reducir impostos e, sobre todo, nestes servicios de peluquería, o tipo de IVA pase do 21% a un 10%. Paso a ler a moción. Só recuerdo. Bueno, pues o Grupo Socialista do Concello de Moaña somete a aprobación do Pleno Municipal a seguinte proposta. O Concello de Moaña insta ao Goberno do Estado a reconsiderar a aplicación do tipo xeral do IVA do 21% aos servicios de peluquería, volvendo á aplicación do tipo reducido do IVA o 10%. Xa non leo todas as partes destas. Nos estamos de acordo e si teñamos unha proposta para engadir instar ao Goberno do Estado a que dentro do marco da reforma do sistema fiscal e tributario sexa estudado e valorado o uso intensivo de man de obra no sector das peluquerías na procura de satisfacer as peticións formuladas por ese colectivo. Es un pouco ampliar un pouco máis e que teñen en conta este sector. Sí, non hai problema. Sí, se incorporamos a proposta. Sería un pouco relatar un pouco máis. Sí, incorporamos a proposta. ¿Os votadas en favor? Sí, vamos a votar. Cando ela leu iso é que non está ben seguro. Se incorpora el punto que... Entón vamos a proceder á votación. Votos a favor, incluída a transacción do partido.
Levanta la mano. Votos en contra, abstencións. Abstencións. Que non nos fiamos. O alcalde, Cando votan a nada. favor, E a de Rosa Pú. cando votan a favor. Sabe Deus o que leu ele. Seguro que ten rabo.